Resistirse a etapas como esta vai ser difícil. Vilalba celebra dende hoxe ata o próximo domingo as primeiras xornadas de degustación dos produtos da raza Galiña de Mos. Pero, que ten de especial esta ave? Todos son galos que se crían 9 meses ao aire libre, teñen unha carne magra, unha carne máis oscura, máis fuerte, os ovos teñen unha calidad superior aos outros, teñen moita máis yema, a yema é máis fuerte, a clara é máis fuerte tamén, cando os bates tens que batir con moita forza porque son máis densos. É outra historia, son animales criados ao aire libre. En total, 15 hostaleiros que teñen como proposta primeiros pratos como a do Parador de Vilalba. Un ovo de Mos, que o facemos a baixa temperatura, despois unha vez que está feito a baixa temperatura, pasámolo por un pouquinho de pan relao en escamas, e despois fritímolo, como se fora un ovo fritido. O acompañamiento é unha crema de pataca galega, que despois a escudillamos nun sifón, e despois, no fondo do prato, vai un pouquinho de chourizo confeitado en aceite de oliva virxen. Un arroz caldoso como prato principal da man do Bar Pace. Fixen un arroz caldoso co pito este de Mos, pois prepareino, adobeino, doreino, e logo fixen un fumé coas patas, coas verduras, e fixen o arroz. E ata ofertas para a sobremesa, un cóctel elaborado con clara de ovo, xarope de azucre, zumo de lima, licor de fresa e un pouco de granadina. Tamén ten unha alternativa sen alcohol. A única maneira de intentar conxugar o que é o espírito deste negocio co tema destas xornadas tan interesantes. Como non dispoñemos de cociña, non somos unha tapería e non tiñamos outra maneira que non fora, pois, outra maneira de participar que non fora con un cóctel. Cada establecemento elexiu unha materia prima para traballala e ofrecérllela aos clientes por 2,5 euros, e así poñer o foco neste produto. A xente que conoza o que é a Galiña de Mos, a calidad do produto da Galiña de Mos, do galo de Mos e dos ovos de Mos, que é un gran desconocido, a xente non sabe, non conoce ese produto. Ten unha gran aceptación en xente de moitos anos, porque sí que o tiñan a casa, pero ora a xente que ten 20 e pico, 30 anos non sabe o que é un galo de Mos. Así que se non o probaches nunca ou con estas imaxes se che fai a boca auga, tes unha cita en Vilalba ata o próximo domingo.